Bueno, como lle dicíamos ao principio do noso programa, hoxe está aquí con nós José Antonio Vázquez Covas, veciño da parroquia de Carreira, concelleiro e veceiro municipal do BNG desde o ano 2012, candidato no 2015. Desde onte pois, foi nomeado outra vez a presidir a candidatura do BNG para as próximas eleccións municipais. Se está aquí con nós que vai ser entrevistado pola nosa compañeira Ana Gerpe. Bos días, ambos os dous. Hola, bos días, José Luis. Hola, bo día. Bueno, Ana, pois se queda nas túas mans esa entrevista aquí a Xosé Antonio, entonces. Ratificado por maioría absoluta pola Asamblea Local do BNG, agardaba este resultado? Por unanimidade. Por unanimidade? Por unanimidade, que é máis que maioría absoluta. Ah, perdone, sí, correcto, moi boa corrección. Bueno, pois sí, moi satisfeito porque eso significa que hai unha serie de compañeiros a todos pois que teñen confianza en min, eso claro. A parte de que aún lle dá un pouco o peso da responsabilidade, pois é unha satisfacción saber que conto con o seu apoio e claro, procurarei estar ao nivel que les exixen. A verdade teño que confesarlle que a candidatura, para moitos resulta, inclúyome nese moitos, resultanos sorprendente porque tiñamos a idea de que vostede, en principio non quería volver repetir como cabeza de cartel. Bueno, eu sempre dixen que eu estaba a disposición da Asamblea Local do BNG de Ribeira. Eu son un home, a mellor non se leva moito dicir isto, pero son un home fiel á organización e fiel á miña Asamblea. Se a miña Asamblea mo pide, pois eu estou disposto a continuar. En esas estou. Quero dicir que non antepoño o meu interés persoal ao interés xeral da Asamblea. Por outra parte, isto é un traballo colectivo, é un traballo de grupo, nós temos un grupo moi cohesionado, e, eu non fago ser máis que un pouco o voceiro do grupo. Tampouco é que a responsabilidade do liderato caiga sobre os meus ombros ni nada desto. De feito, Luís Pérez Barral está adquirindo cada vez máis protagonismo. Efectivamente, porque é un compañeiro cunha capacidade de traballo envexável, as cousas como son, cunha enerxía e cunha forza, pois, moi destacables, claro. Sí, precisamente eso elevaba moitos a pensar que el podería ser o relevo. Bueno, pero como dixen antes, este é un traballo de equipo, ele é, pois, un eixo fundamental do equipo. Por suposto, Luís está perfectamente preparado para en calquer momento tomar as riendas do grupo municipal. Pero, os compañeiros, incluído el, quixeron que fora eu, e eu, pois, para min é unha honra, claro. Vostede dixo que o BNG é a única formación política que si mañán se celebraran unhas eleccións estaría en situación xa de poder presentarse. Aludiu tamén a división que según vostedes existe no Partido Popular. Sabe xa quenes van formar a lista do BNG? Home, sí. Temos, se non diría eso, temos un grupo de xente, o que pasa que falta, como digamos, ordenala, pero se mañá dixeran, oye, mira, que pa semana son as eleccións, pois teríamos que ver, pois, un, o tres, o dos, o catro, o cinco, o seis, pero a xente témola así. Non está decidido algo tan importante como o número 2 ou o número 3? Bueno, a ver, a ninguén se lle escapa que nas partes altas da táboa, pois, por exemplo, ir a Luís, non? Pero, pode haber máis cambios, non? Porque nós tamén, teña vostede en conta que nós somos unha forza que estamos en continua renovación, a xente tamén ten os seus traballos, as súas responsabilidades familiares, vos sabe que isto é unha cousa na que non se percibe ningún tipo de monumento, entonces, claro, hai que tamén contar con as circunstancias da xente, pero hoxe en día temos unha lista de xente preparadas para digamos que estamos en proceso para facer unha lista xa. Vostede tamén presentou, con motivo da súa presentación oficial como candidato, algúns dos eixes básicos do que vai ser o programa do BNG. Unha das cuestións das que falou foi que o partido vai ter unha política de transformación do municipio de Ribeira que para convertelo, deixo vostede, en accesible, verde, xusto e con emprego. Efectivamente. Pode detallar estes aspectos? Pois sí, vamos a ver. Un concello accesible. Nós apoiamos todos os
proxectos de accesibilidade que se fixeron en Ribeira que foron consensuados. Por exemplo, pois estamos a falar das peatonalizacións da Rúa Galiza, da peatonalización da Rúa Rosalía de Castro, de a nova peatonalización da Rúa Rosalía de Castro, que nos reunimos cos comerciantes para explicarlos o proceso, estaban de acordo, a semi-peatonalización da Rúa de Lugo, que tamén estamos de acordo, e despois todo aquilo que contribuya a que a cidade de Ribeira sexa unha cidade máis inclusiva, onde todo o mundo se sinta integrado, onde a xente non teña dificultades para desenvolver a súa vida. Agora ben, tamén teño que dicir que hai outras obras que se incluíron en ese plan de mobilidade, como é a obra do Malecón, que non se consensuou con nós, nin creo que con ninguna outra forza política. É certo que se aprobou no orzamento unha cantidade para esa obra, pero era un convenio con Portos. Pero unha cousa é aprobar un convenio con Portos, outra cousa é facer todo un proxecto e realizalo sin contar co resto das forzas políticas. Con nós non se contou. Eu teño entendido que houve modificacións que se fixeron, e así se dixo en plenos, propostas polo BNG, en concreto de zonas verdes. Claro, é que cando nós vimos que xa se estaba executando o proxecto, solicitamos o proxecto, alegamos algúns puntos o que se podía nunhas obras que xa están a pleno rendemento, e unha das cosas que alegamos foi esa. Queríamos máis zona verde, queríamos que se fixera unha alameda nunha zona na que iba unha plaza diáfona, como é ali, en fin, ao lado do mercado de Abastos, non? Que se era unha alameda con bancos, con árboles grandes. Pedíamos que se retirara unha estrada que iba no proxecto no Miradoiro, o Miradoiro que vai ao lado da estación de autobuses, era atravesado por unha estrada. Dixemos que non procedía, que un estuera mirando a paisaxe inmensa que temos ali, e que estén pasando os coches por atrás, cando había un xeito de facelo retirando esa estrada. Bueno, tampouco se nos dixo que se iba a facer. Bueno, miraremos, a ver, ya veremos, tal. Pero esa non é a maneira de facer os proxectos. Nós non entendemos as cousas así. Nos fixemos unha xuntanza no Lustre Rivas para falar da reforma do Malecón e das peatonalizacións, para que viñeran os veciños que quixeran para informarlles unha vez que nós conseguimos o proxecto. Non viñeron moitos, pero viñeron os suficientes para darnos conta de que xente que tiña un negocio no Malecón non sabía o que se iba a facer ali. Eso, por exemplo, con un goberno do BNG non pasaría nunca. Porque nós, unha das nosas propostas é que a xente hai que escoitala. A xente ten dereito a saber os proxectos que lle afectan directamente. Hai que escoitala, hai que falala con ela, teñen que estar informados, hai que intentar consensuar e dialogar. Non vale a veces solo dialogar cas forzas políticas, que está ben que o alcalde fale co Bloque, que fale co PSOE, que fale co IPR, en fin, está ben que fale con todas as forzas políticas, pero hai que falar ca xente. E eu creo que unha das cousas que dixen tamén onte é que hai moita prepotencia. Hai moita prepotencia na vida política. E nós imos cambiar eso. Outro dos puntos é o que falábamos de unha Ribeira máis xusta. Efectivamente. Claro, porque todo o mundo sabe que estamos vivindo uns tempos realmente difíciles e que hai xente que ten dificultades. E nós pensamos que as políticas municipais teñen que estar tamén orientadas a atender a toda a xente e non deixar a ninguén detrás. Por eso, non sei se os veciños lembran que o BNG foi o que propuxo facer unha ordenanza de inclusión social, que ao final se fixo non a nosa, pero se fixo unha ordenanza de inclusión social que apoiaron todos os partidos políticos do Concello. Por eso nós propuxemos sempre, a veces sin éxito, pois, por exemplo, preparar unha serie de vivendas para emerxencia social, non? Que empezaron a transversar, queren regalar vivendas. Non, era preparar 2 ou 3 vivendas para casos de extrema necesidade temporalmente atender a xente que non quedara na rúa. Porque é moi triste, pois, ver a xente mellor en estas datas, non? Pois que estaba aí debaixo de, pois, onde está a farmacia San Mamés, na Rúa Galicia, non? Que non tiñan onde cobijarse. Por iso puxemos tamén, que foi unha iniciativa do meu compañeiro Luís, facer un albergue municipal na Casa da Xuventude independente, con entrada independente, para atender a xente con emerxencia social. Por eso, dentro destas políticas xustas, incluímos tamén pois, o plan de transporte público. É verdad que o implementou este goberno, o goberno do Partido Popular,
Pero tamén é verdad que levamos uns 7 anos pedindo o plan de transporte público e ao final, no último ano, felizmente, diría, porque é un alegro de que sea así, o goberno aceptou un pouco o reto que lle presentou o BNG e fixo un plan de transporte público que non é todo o que queríamos nós, que nós íbamos un pouco máis alá, co transbordo, co baixo para os pensionistas, pero que é positivo. Eso tamén contribuye a que a xente pois, vaya paliando as súas dificultades de transporte, contribuye a accesibilidade. E mira, xa que me falaches antes do malecón, unha das cousas que pedíamos, como te comentei, era o de máis árboles, máis zona verde, porque era moito cemento, e non se nos fixo caso. Porque, a ver, efectivamente, se colocaron un par de árboles máis ali onde está o MIC, non? Pero claro, colocar ali un jardinciño, meter 6 ou 7 árboles, eso non é facer unha zona verde, non nos entender. E unha das cousas que nós queremos é ampliar as zonas verdes de Ribeira. Incluso facer un plan de humanización verde en Ribeira. E teñen ubicacións concretas nas que eso se podería levar a cabo? Pois estamos en elo, pero sí temos ideas concretas. Nos, unha das cousas que nós sempre estuvemos tirando por elas era, por exemplo, que cando se ampliou o Centenario, a Plaza Centenario, coa finca que se mercou a Seguridade Social, pois había que ampliar o parque, facer zona verde, non? O alcalde di que hai que facer un auditorio. Eu sempre lle dixen, home, é que esa é a zona ideal para conectar o pulmón de San Roque ca cidade. Bueno, el alega que o proxecto é un proxecto que vai deixar en superficie uns 800 metros cuadrados de zona verde, porque moito del vai soterrado, e dixe, home, xa vamos a cumplir e tal. Pero bueno, veremos, pero iso non é suficiente, fan falta moito máis. Pero non solamente aquí, tamén nas parroquias. Zonas de esparcemento, nós estamos nos dando conta de que se arregla unha plaza, vale, moi ben, cemento, pedra, tal, árboles, jardineras non son árboles, non son árboles, non? Entón, fai falta un plan integral, e nós faremos, cando desarrollemos o programa de unha maneira máis explícita, faremos un plan integral verde para Ribeira. Digamos que vostedes consideran que o mellor Ribeira debería ter, como ten, por poñer exemplos cercanos, a Póvoa ou Noia ou incluso Rianxo en algún punto, unha zona arbolada grande. Efectivamente. E iso podía ser na conexión co Centenario, ca aba do Monte San Roque, ou podía ser no lado máis lateral, por detrás do Xulgao, pero claro, estamos tamén pendentes de saber exactamente o proxecto da autovía, porque vai por aí. Esa é unha parte, e ademais detrás do xuzgado estáse iniciando a construción de unhas vivendas. Claro. Que é un terreno urbanizable e era un proxecto que levaba anos parado. É que eses os problemas que temos derivan en parte deso. Eses terrenos que estamos falando aí por no Centenario, pues tamén son urbanizables. Claro, pero que cando se fixo o plan xeral non se preveu moito unha Ribeira verde, non? Sí. Parece como que nos conformamos co Parque de San Roque, pero temos o reto, que é un reto moi importante, que é a conexión de San Roque ca cidade. Facer un pulmón continuo hasta San Roque. E nós estamos traballando en eso, e todas as iniciativas que vayan en ese sentido, pois seguramente contarán con o noso apoio, nós tamén teremos as nosas, claro. Evidentemente. E despois outro punto moi importante é o do emprego. Efectivamente, porque eu sempre dixen, así creo que se traduciu na nosa práctica política, que quizá a primeira medida para a creación de emprego era crear chan industrial. Levamos moitos anos, casi 30 anos de goberno do Partido Popular, e non se creou chan industrial. Se fixeron intentos que non deron resultado, como, en fin, en Couso, tal, pero non viuse que ali non pode ser, que además se incumple a lei. Entonces, sempre dixemos, a primeira medida para crear emprego é crear chan industrial. Para crear chan industrial é que fazer un polígono novo. Que pasa? Que nós o tiñamos claro desde o principio. Nós decidimos no noso eslogan ideas claras. Nós tiñamos claro desde o principio. Que non o tiña claro era o Partido Popular. Porque fixo 4 ou 5 proxectos en lugares pois que para nós eran totalmente inadecuados. Como se demostrou que se foron tumbando un tras outro. E non por nós, non por nós. Que nós fixemos incluso a cesión de polo ben común de chan industrial
sabes que o BNG tiña sempre pendiente aquel polígono comarcal. Ese era o noso proxecto. E fixemos esa cesión para chegar a un acordo conxunto da corporación. Se fixo o proxecto da Gañoteira, que nos xa dixemos que eso non dá, non? Se fixo na Carballa, ao lado das casas, ao lado da aldea da Carballa, é imposible, ao lado do Díaz Coroso, dos institutos, non pode ser. Se quixo facer en Cudieiro, pois, os veciños miramos a nada, e despois, as cosas como son, cunha proposta dos veciños, que nós apoiamos desde o BNG, se chegou á localización actual, que é a que foi aprobada por o Unanimidade do Concello. Esa é a primeira política para crear emprego, o polígono industrial. Despois, había moitas promesas de outros grupos políticos de que se iba a apoiar o comercio, o pequeno comercio, se iba a apoiar a hostelería, pero nós queremos que non se fixo. E nós imos a apoiar o pequeno comercio, imos a apoiar a hostelería, mellorando os aparcamentos gratuitos, que hai que teñen que mellorar, recuperando e apoiando a recuperación do parking do Centenario para facelo municipal, para que teña un precio máis adecuado para que a xente poda ir ao comercio andando, como tal. Facendo que non se fixo, non sei por qué, unha especie de inventario ou non sei como chamalo, de lonxa, bolsa ou algo así. Bolsa de locais que hai en Ribeira, axudar para o alquiler deses locais, desgravar o que se poida a xente que se implique en crear emprego, porque o comercio local, primeiro, é un comercio que dinamiza moito a cidade, é un comercio que crea emprego e é un comercio de moi boa calidad. Nós estamos ahora, o BNG está en unha campaña que é merca no teu comercio, merca no comercio local, merca produtos galegos. Son produtos de moi boa calidad, con moi boa atención, ten que mellorar, todos sabemos que ten que mellorar, que se encontran nunha situación complicada por as competencias que hai, pois, das grandes superficies comerciais, por internet, por Amazon, por todas estas grandes corporacións multinacionais, pero nós facemos unha aposta firme desde o Bloque Nacionalista Galego polo comercio local, pola hostelería local, e implementaremos medidas para axudalos, claro. Agora que fala da aposta do BNG polo comercio local, vou aproveitar porque dentro dun cuarto de hora precisamente o BNG vai presentar no Mercado Municipal de Abastos unha campaña en este sentido, e xa pode avanzar en que vai consistir ou é moi prematuro? Unhas pinceladas. Bueno, a ver, nos imos colocar unha serie de cartaces por todas as localidades, animando a xente a que merque porque Ana, hai que ser realistas, ao final a cosa se resume en que a xente cree no noso, que teña esa orgullo do noso, que merque no noso concello, que ten moi bons produtos, que crean emprego, que dinamizan as cidades, e que por ben noso, porque son produtos de moi boa calidad, que nos arrimemos ao comercio local, que o apoyemos e que merquemos aí. Basicamente, vamos repartir, en fin, unhas volantinas animando a xente, explicando que é unha aposta de futuro, que as cidades necesitan do comercio local, que o comercio local é imprescindible para crear emprego, que hai moita xente que se implica e que un local cerra e abre outro, que andan buscando, porque, en fin, nós tamén estamos un pouco porque a cidade é un ente que hai que vivilo, non? Isto de comprar sempre desde o sofá non é bo, nin para a relación social, nin para a cidade, nin para o emprego, para nada. O que pasa é que eu apoio a campaña e desde logo apoio a compra no comercio local, pero a campaña emprendida polo BNG é dura porque a mocidade basicamente, como vostede sabe, compran a través no sofá mentras miran algunha película, e o mellor o que había que facer é ir aos institutos ou unha medida deste tipo. Sí, bueno, a ver, con este reparto de volantinas e tal, pues, pegatinas e todo isto, pues, suplimos. Ahora os institutos esos están en... Claro, por eso digo. Están rematando xa as clases. Pero ti sabes que o BNG nunca lle temen as pernas cando os retos son difíciles, pois se temos que salir á rúa a defender o comercio local, o facemos, a xente tamén vai ver que hai xente que, home, que non se pode deixar de lado o comercio local
que é o comercio que crea emprego na cidade, que son os nosos veciños que viven deso, e que debemos de facer un esforzo, porque ademais nos ven ben a nós, porque os produtos son moito mellores, e depois non te levas esas sorpresas de que compraches por internet e chega a camisa que te chega aos pés, non? Que tamén pasa, que tamén sí, pasa. tamén sucede, efectivamente. E xa para rematar, falou vostede dunha maior inversión nas parroquias, é o que comentou. Sí, nós fixemos un programa que fixo un diseño da Asamblea Local do Bloque Nacionalista Galego de Ribeira, que era Parroquias con Voz. Isto faime gracia porque estamos na voz, non? Sí. Era Parroquias con Voz, porque queríamos escoitar os veciños, que os veciños nos dixeran cales eran os problemas que tiñan, que eran o que creían que debíamos de facer, onde debíamos de centrar o noso foco. Bueno, é verdade que sacamos de cada parroquia que fomos unha lista inteira de actuacións que eles consideraban prioritarias, non? E nós, pues, claro, consecuentemente con eso, pues, estamos dispostos a facer un programa no que se teña moi en conta as parroquias. As parroquias necesitan actividades culturais, necesitan actividades deportivas, necesitan infraestructuras, pero non infraestructuras que se decidan desde o centro da cidade sin saber moi ben a ver si tal, sino que digan eles, escoitalos, que digan eles o que lles fai falta. A veces non é cuestión de facer 4 ou 5 parques en cada sitio, sino en unha parroquia facer un bo parque, o que poden ir todos, e non ter 4 recunchos. E bueno, xa digo, nós non queremos cidadáns de segunda, porque as parroquias sempre se queixan e dicen, bueno, claro, en Ribeira limpan a tal, pero aquí non limpan, aquí tal. Non, nós queremos que as parroquias sean tamén cidadáns de primeira, como os da cidade, que os servicios básicos, limpeza, auga, lumeado, teña as mesmas condicións que a cidade tamén, sabendo as dificultades que hai, porque é unha posición dispersa, tal, pero no noso ánimo está a escoitalas e traballar conjuntamente con elas, sí. O mellor tamén sería axeitado unha planificación, digo polo exemplo que vostede acaba de poñer, que o mellor non fai falta que haxa parques en todas as parroquias, senón, bueno, buscar a mellor distribución e que haxa un ou dous que aglutine a todas. Digo porque vostede tamén falou da falta de mantenemento, que, digo, BNG existe en moitos sitios de Ribeira, pero, por exemplo, si pensamos parques infantiles, parques biosaludables, e que prácticamente nos últimos anos fíxose un en cada esquina. Claro. Manter eso é difícil. Efectivamente, porque nós o que ya achacamos ao Partido Popular é que fai un parque, non? E aí queda hasta que esmorece. E nós o que decimos é, non, hai que facer un parque ben planificado. Efectivamente, non se pode facer 4 en 4 currunchos. O mellor hai que facer un bo, e ese bo ten que estar sempre excelentemente preparado. Que se estropeou ali, se arregla. Que ao cabo do ano se ve que empeza a fallar, a salir o oso e tal, se repara, e non estamos facendo, pois esperamos un ano máis, e cando xa non ten remedio, pois collemos e renovamos todo. Pero vostede tamén sabe que os veciños xolesles gustar tamén ter ao lado da porta da casa. Sí, bueno, pero os veciños, as cousas cando se lles explica se entenden ben, Porque, a ver, que un se teña que desplazar 50 ou 100 metros para ir a un parque, pois é do máis normal. Eu me acordo cando vin a Ribeira no ano 90, tiñamos que ir desde, para ir ao parque, íbamos ao García Ballón, eu iba desde Cubeliño. Ahora, pois xa está o sí, pero desde Cubeliños hai máis de 50 metros, o Parque García Ballón. Pero digo daquelas. Pero ahora hai o do Centenario, o da Plaza dos Muiños, e sigues baixando, parques, o Pedra Pateira, o que está ao lado do Gadis, e daquelas íbamos a un, e era moito máis. Eu creo que hoxe en día nunha parroquia, por exemplo, das que temos aquí, as distancias non son moi longas, e pode haber un parque, que ni un parque de outra infraestructura, non? Sí. En perfectas condicións, telo con un bo mantemento, e nós consideramos que Ribeira ten que ter un mantemento excelente. Estamos pola excelencia no mantenemento de todo. Parques, xardíns, mobiliario urbano, beiras rúas, e a eso, si fai falta, que eu dixen tamén onte, a eso e aos servicios básicos, se hai que implementar máis cartos, estamos dispostos a facelo, aínda que haxa que dedicar menos a obra nova. Que a veces a xente dice, ao final o que queda é o que faz. Bueno, hai que manter o que temos, porque eso tamén é economía, Efectivamente. Moitas gracias, Xosé Vázquez Covas, por atender os micrófonos de Radio Voz. Moitas gracias a vos, boas festas a todos, Ana, e moi agradecido pola entrevista. Igualmente. Gracias aos dous.